Porque aquí, na zona media do pé, é onde se reflicten aquí a zona do intestino grosso e do intestino delgado. A zona rosa, que se está indicada nesa pequena plantilla, temos aí a zona do intestino grosso, e despois no medio a zona do intestino en amarelo do intestino delgado. Estás estimulando de algún xeito, non? Eso é, dunha maneira moi sinxela, con amasamento, O rosa é con o presión na intestino presión. gordo e o amarelo o delgado. Eso é. Vale. Aí o temos, os dous. O sea, tú tócaslle aí e iso é como estimular o intestino, o intestino. Sí, porque mira, según O sea, tú entendes que é difícil de Sí, vouche dar algunhas Que é difícil de explicacións. creer eso, non? Que Vale. simplemente tocando na planta do pé lle estés axudando ao seu intestino. Vamos aló. Nos pés temos ata 7000 vamos a ver, terminacións nerviosas que conectan co resto do corpo é dicir, que a conexión desde o noso cerebro baixando hasta os pés, hai esa conexión. Entón, esos sistemas nerviosos van pasando tamén por Pasan las por varios diferentes sitios, partes vale. do corpo, Sí, tanto por órganos como con partes do corpo. Ademais, a musculatura está unida, é dicir, a musculatura da fascia plantar está unida por cadenas musculares as dos xeonllos, nocelos, cadeiras, e vai subindo tamén polas costas. Todo está conectado. Todo está conectado. E para entender E acaba un nos pouco pés. E acaba nos pés, E acaba e comeza nos pés. Vale, así ten sentido, ves? Entonces, Explicado. Para entender Tú como estás de salud? Eu ben. Tú tes problemas de estómago? Poquiño. No. Tes problemas para ir ao baño? Nada, Comes entonces ben, comes kiwis. Todos os días. Todos os días un kiwi. Entonces se veño aquí todos os días, xa me sanas. Non sei se está curando ou comprobando. Ahora mesmo estás facendo curando ou comprobando como Nin está. Estamos simplemente estimulando un pouco, que xa é bastante. Pero xa bon. Eso é bon. Eso é bon. Eso María, é si bon. necesitas ir ao baño en algún momento, Se levanta a man, eh, Avísanos. como no cole. Non me dará tan rápido. Bueno, é que tamén é certo que moitas veces os problemas de estrinximento están vencellados a problemas de tipo emocional o estrés, a situacións complicadas que se viven, e sempre se dixo que a reflexoloxía podal ten moi bo impacto cando se trata de manexar as emocións. Pois mira, Aí a ten un verdade poder importante. Sí, porque ademais no corpo vamos rexistrando esas emocións, o que se fala das somatizacións. Vale, que son eses procesos que, bueno, pois as situacións que vivimos na vida, pois que non damos asimilado, no? Entonces quedan esas emocións reprimidas, como por exemplo o estrés. O estrés maniféstase, por exemplo, nos ombros, na As contracturas. Ah, as contracturas, tensión, a falta de respiración, pero tamén podemos de algunha maneira, ao estimular esas terminacións nerviosas, calmar esas emocións que se gardan no corpo. Ti notas unha persoa colles o pé, empezas a tocar e sabes se ten estrés ou non. Sí, é fácil de velo. E podes saber se ten algunha carga emocional derivada de algunha relación co pai, coa nai ou algo así? Pois mira, aquí temos o pai da reflexoloxía, que foi un otorrinolaringólogo americano. Curioso. Xunto con unha fisioterapeuta americana tamén, ao principio do siglo XX, que foron eles os que dibuixaron ese mapa que vemos moitas veces dos pés cos órganos. Sí. No? Entonces indican que o pé dereito é a relación que temos co noso pai, ca acción, ca enerxía masculina. Sen embargo, o pé esquerdo ten moito máis que ver ca nosa nai. Vale? Con ese Eso ten legado que ver emocional da Eso familia, é. non? Eso ten Primeira moito que vez ver que cos hemisferios. Hemisferio, vale, dereito e esquerdo Está do corpo tamén. María dicindo que é a primeira vez que escoita esta premisa, claro, Tú, que o pé tú, dereito tú deixa aí que é gratis. Esto, Hoxe aproveita. Pode ser gratis, no. Además, sendo María Pita, que mellor que mellor, Claro, eh? Verdad. home, Muchas que gracias. momentazo, Disfrute un pouco, que Tes unha momentazo. plaza na Muchas Coruña, tes gracias, de todo. sí. Sí, ten de todo, verdad? Teño ali o que Ben. pasa que non me deixan entrar fácil. Debías cobrar o alugueiro. Ben. Como está? Como está? Como está Pois o mira, paciente? agora estou estimulando todo o que é a zona da columna vertebral, que é a parte interna do pé. Vale? Toda esta musculatura que además está unida aquí. Mira, había unha cliente que unha vez me dixo: mira, a mí cando era pequena, o que me decían nunha misa, hoxe que estamos tanto co Papa, Sí. que era, cando tiña ganas de ir ao baño e non podía facer pis, o que facía era presionar cos dedos gordos dos pés hacia baixo. Como? Dicíalle a súa avoa. E E por funciona? qué? Porque aí fai que os esfínteres se cerren. Ah. Porque a musculatura do dedo gordo únese cos esfínteres e vai unida toda hacia arriba pola Ca columna columna vertebral. Que tal Vale. está da columna, María? Pois mira, aquí tenemos a zona cervical. Está jodida. Molesta aquí un poquiño. Está jodida, traballou Traballou moito. muchísimo Eh. e mal, pa nada. Mira ao revés todo. Mira, mira o resultado. Traballache moi ao revés. Pero padeces das costas. Sí, Un poquiño aquí na zona dorsal e na lumbar. Sí. Tes lumbalxia. Mira, estaba precisamente apuntando o Fernando, estaba ela dicindo que ten lumbago cando dicía el que se notaba Mira, aí aquí que había unha se certa lumbalxia. Mira. Sí. Aquí molesta, Sí, verdad? aí molesta. Esta é a zona lumbar. E a nós, si nos doe a zona lumbar, podemos facer isto a nós mesmos. Eso é. Podemos facer automasaxe estimulando a zona, sobre todo con movimento, con exercicio de movimento, vale? Porque este movimento vai facer que se mova o nocelo, bueno, todo o movimento dos músculos hasta a zona das cadeiras as cadeiras están moi unida co lumbosacra, coa zona lumbar, por tanto é moi importante facer este movimento, sobre todo este movimento de acercar as dedas hacia o corpo, este movimento hacia diante, e despois facer unha masaxe onde podemos ir presionando toda esta zona ósea na parte interna do pé. Tes unha persoa na casa que che pode facer isto todos os días. Sí, sí. Telo. Pero podo facer eu, non? Sí, O que pasa é que che doe o Non é lumbago, o mismo. chegarlle aos pés é Non é complicado. o mismo facer o que che Sí, pero fai a unha persona, pero facía a falta persona cariñosa. Facía Logo hai falta outras cousas facía máis falta doadas de facer, María, que isto sí que podes tomar nota, e non sei se no seu caso tamén está indicado, Sí. pero sempre falas da importancia de camiñar descalzos sempre que poidamos. Isto mellora en xeral Pola toda erva, a nosa pola erva saúde. ou pola casa? Bueno, Pola casa. Por evitar o calzado, digamos, máis ben, non? Primeiro pola Pola casa, pero porque Vale. pola erva ahora podemos cos bichos entrenar. que hai é difícil. Que a ela non lle gusta a bichería. A min tampouco, María. Pola casa sí. A mí Pola non me casa gusta. polo menos Bueno, ti estás descalzo, non? Sí, recomendo polo menos 10 minutos pola mañá e 10 minutos á tarde. Descalza. Vale, comenzar así, a entrenar os pés, porque aí comenzan a estimularse e fortalecerse os pés, os músculos que normalmente non calzado nunha sola do calzado Claro. moi ríxida, é difícil. Pero que teño os pés ben, eu teño os pés regular, entón eu estou mellor con plantilla que sin nada. Sí, por eso é un paso pouco a pouco, é dicir, podes entrenalo 5 minutos, outro día podes entrenalo 10 minutos e ir incrementando, vale? Para que esos músculos que moitas veces están demasiado ríxidos vayan encontrando a súa forma máis natural, que moitas veces se foron deformando por calzado non adecuado. Xa. Vale? Claro. Por exemplo, trouxen unhas pelotiñas. Pois vamos seguir traballando entón con María Pita. Dende logo, o que nos recorda que os pés son os grandes esquecidos, debémolos cuidar porque podemos cuidar o resto da nosa saúde.